Hoxe arrincaron en Cambados as tan agardadas obras da reforma integral da súa piscina. Polo de momento, os traballos que están en marcha só actúan sobre o terreo, o que permite manter o uso das instalacións. Que era empresa, en principio, un replanteo, porque entre as cousas que hai que facer, por exemplo, nesa zona é pilotar, o sea, meter micropilotes que lle chaman, para que as zonas que cederon no seu momento, onde se apoiaba a cuberta, onde estaba o jacuzzi, esas zonas estaban afundidas desde hai tempo. Entón, primeiro queren facer uns cálculos, non? Para o comezo do groso dos traballos haberá que agardar a principios do mes de marzo, entón xa non será posible compatibilizar as obras co uso da piscina, unha dificultade para o que o Concello buscou unha solución, o uso das instalacións de Vilagarcía. Estivemos vendo nesa reunión común un pouco o nivel de utilización da piscina de Vilagarcía e as posibilidades de que en determinados horarios onde está menos saturada os usuarios de Cambados poidan utilizala. Entón, o plantexamento é facer unha serie de bonos tamén de utilización mensual, de participación en cursos ou en outro tipo de actividades que se fan na piscina. Mentres que todos aqueles que queiran seguir utilizando o ximnasio daqui poden facelo porque vai estar en perfectas condicións. As obras prolongaránse ata finais deste ano, pero dende o Concello de Cambados están convencidos de que os resultados pagarán a pena, sobre todo despois das dificultades que derivaron das carencias do proxecto preparado polo anterior goberno da Deputación. Non era unha cuestión de que se houbera que cambiar xustamente a cuberta solo onde estaba a piscina, non? Que de feito está obsoleta e moi deteriorada, pero que, claro, non podías chegar ali por un solo afundido no terreo e as cousas chas de gretas, oxidadas, con vigas apuntaladas. Me refiro que non tiña moito sentido facer eso. E despois que había un problema considerable. Ese problema que falamos de climatización, ao Concello lle costaba moito. A reforma da piscina cambadesa, que rolda os 2.000 usuarios, conta cun orzamento de 900.000 euros e cun prazo de execución de 11 meses.